de homenajear los discursos de Manuel Oreste Rodríguez Roque, una persona de la súa muller, coa ofrenda nuestra bandera. O Concello de Paradela non quere deixar pasar este día sin un recordo para este centro por reconocernos a un fillo tan ilustre para que perdure aquí facemos unha entrega dunha placa ao seu presidente.